Rianxo, Boiro e Porto son da área sanitaria de Santiago Barbanza e Catoira, Caldas, Sanxenxo, Poio e Pontevedra, da de Pontevedra e o Salnés son os concellos que quedan no nivel medio de restriccións. Os demais sitúanse todos no medio baixo ou de menor limitacións que existen na actualidade, incluindo o Grove e Meis, que baixan directamente dende o alto. En xeral podemos falar de unha lixeira melloría en Galicia, unha incidencia acumulada que sigue baixando, neste caso hoxe cos datos de 332,74 a 14 días e 144,61 a 7. Bueno, a previsión é seguir descendendo. É certo que parece que a baixada empeza a ralentizarse lixeiramente. Estes cambios afectan sobre todo a hostalería. Así, nos municipios de nivel medio poderán abrir co interior o 50% e as terrazas o 100%. No caso do ocio nocturno pasarase o 50% en interior e o 75% en exterior. Pola súa banda, no nivel medio baixo, a hostalería poderá traballar co interior o 75% e o 100% en terraza, e o 50% e 100% respectivamente no caso do ocio nocturno. Insistindo nesa necesidade de seguir mantendo esas normas básicas, o uso da mascarilla, a distancia, a potenciación dos exteriores, bueno, pois non podemos nesta rolda de prensa despois da fin de semana pasada, pois non podemos deixar de insistir nesa conveniencia, non? En xeral, en Galicia hai menos hospitalizados, menos casos e menos contaxios, pero as autoridades sanitarias alertan de que a transmisión segue a ser alta. As medidas entrarán en vigor na medianoite do venres ao sábado.